Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinga. Non son moitos os persoeiros con ideoloxías distintas á miña cos que se pode manter conversas desde a discrepancia, pero co debido respeto. Rosendo Fernández é un diles, con quen, ademais, me honro compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Rosendo, deixando ao marxe as ideoloxías políticas, é un erudito que coñece e divulga a nosa historia e andanzas dos persoeiros históricos que forxaron Galicia e moi especialmente Auria. E o fai con unha didáctica admirable e grande destreza no manexo da lingua. Hoxe Rosendo, no número 20 da nosa revista, regálanos un delicioso artigo no que nos fala do beato Sebastián de Aparicio, co cal porei voz aos seus primeiros parágrafos para que coa revista nas vosas mans disfrutedes ata o final. Beato Sebastián de Aparicio. A vida do beato Sebastián de Aparicio, 1502-1600, é coñecida ao pouco do seu pasamento, xa que a súa fama de santidade divulgouse tanto que chegou aos oídos de Felipe III, que en 1603, 3 anos despois do seu pasamento, escribe ao bispo de Tlaxcala, Diego Romano, para que os informe da súa vida e milagros. O caso é que o beato Sebastián de Aparicio nace na Gudiña, Ourense, en xaneiro de 1502 e morreu en Puebla, México, no 1600. Tivo unha longa vida cronolóxica, ao tempo chea de aventuras, máis propia de unha imaginaria e película de fantasía. De pequeno, na Gudiña aprendeu pouca ilustración. Non aprendeu ben a ler e escribir, pero moito dos labores de agricultura e gandería. Estando marcada a súa vida por ter dons, habilidades, sorte, ata a protección divina, mais as súas ilusións e aspiracións eran ambiciosas, máis que o que lle agardaba na súa terra. Así, en 1520, con 18 anos, comeza unha andaina a Sevilla, cidade que concentraba o tráfico e trámites para ir ás Indias, aínda que o seu primeiro destino foi Salamanca, onde traballa de criado dunha viúva nova e rica e para en Zafra. Grazas, amigos, continuade coa lectura deste maravilloso artigo ata o final. Moitas gracias, Rosendo.